A economía española despegaba nos anos 2000 de tal xeito que se consideraba un milagre económico. Había hipotecas e pisos de estrea a caldeiros. En 2007, os concellos galegos autorizaron a construción de máis de 6.000 edificios novos, o triple que hoxe en día. Pero todo era unha burbulla financiera na que estaba sumido o mundo. Nadie sabe nunca si un valor va a subir, bajar, ir de lado, girar en los círculos. En 2008 todo estoupou. O xigantesco banco Lehman Brothers crebou e estoupou a burbulla, dando comezo unha das peores crises da historia. En España, a economía fundiuse e o desemprego disparouse ata alcanzar unha taxa de paro do 27%. O crecemento económico tiña os seus cimentos na construción, un sector que se derrubou deixando milleiros de edificios sen rematar na nosa comunidade. A construción nunca recuperou as dimensións previas á crise. O ritmo ao que se proxectan novos pisos é moito menor e, por se non fose pouco, nos últimos anos disparáronse os custos de fabricación. Sabemos que subiu a materia prima, que subiu o precio da luz e subiu o precio do gasoil. O material é máis caro, a mão de obra tamén está subindo e o precio da vivenda sube. Precisamente por todo isto, moitos promotores xa barallan rescatar os zombis inmobiliarios do 2008. Servirá como saída á crise da vivenda? Pois eso que nos preguntamos hoxe, Bernardo, están contabilizados cantos destes esqueletos temos por Galicia? Pois, segundo a Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, en Galicia contabilízanse máis de 6.400 esqueletos de obras inacabadas. Por provincias, a Coruña lidera cuns 3.145 casos, seguida de Pontevedra, uns 2.300, Lugo contabiliza 542 obras paralizadas, moitas delas están na Mariña de Lugo, na costa da provincia, e en Ourense suman alrededor de 465. Un caso paradigmático atopámolo na Coruña. A estrutura de Los Rosales comezouse en 2008, paralizouse en 2013 e agora volve a retomarse coa concesión dunha nova licenza para 63 vivendas. Hai riscos. Esas estruturas levan anos expostas á intemperie, con posible deterioro estrutural, problemas de acometidas, saneamento e tamén adaptación á normativa vixente. Por iso agora, a Xunta quere activar un mecanismo excepcional de 3 anos para que os promotores poidan recuperar licenzas e rematar os edificios inacabados se aceptan que polo menos o 50% das vivendas sexan de protección oficial. Esta solución podería aliviar o déficit de vivenda e podemos ilustralo aí en Ribeira, onde queren volver botar a andar estes esqueletos arquitectónicos para reducir custos e introducir máis activos no mercado, non, Óscar? Efectivamente, Bernardo, parece que pode ser unha moi boa solución pois para evitar, non, ou paliar este déficit de vivenda que temos por aquí. Esta é unha das opciones, aquí temos detrás xusto un deses esqueletos. Por que beneficios ten isto? Pois mira, principalmente é o que todo o mundo queremos cando vamos a comprar, que é o prezo, non? Pois eso, como ben apuntamos un poquinho na conversación anterior, pois isto vai a un precio, pois oye, que venden este caso Sareb e demais, que son casi a precios de derribo. Entonces, os precios de custe de facer isto hoxe en día non alcanzarían, vamos, triplicarían o precio que se compra. Entonces, claro, que no compra ahora quere vender a precios, e pode ser incluso inferiores a precios de mercado de hoxe en día, bueno, é unha oportunidade moi boa para quen compra. Claro, unha oportunidade moi boa para invertir e unha oportunidade moi boa porque é eso que dicías, agora mesmo ti cómpralo por un prezo, pero despois para vender os pisos vaise triplicar seguro. Sí, porque incluso en outra obra que temos tamén no Cabo de Cruz, aí en Boiro, desde que empezamos simplemente solo coa venta, que era unha estrutura, xa subeu un 5% os precios en venta. E, bueno, o que suele pasar tamén, non? Calquera obra que empeza incluso desde cero, os materiales de construción van subindo e os precios durante a obra van subindo tamén, que prácticamente non vai a ser o caso desto, porque aquí é unha obra pequeniña que son 9 vivendas e seguramente se manterá o precio. Isto xa o temos aquí, este esqueleto desde o ano máis ou menos desde 2008, máis ou menos. Sí, é un, bueno, das obras de cando foi do boom do 2008, pois eso, máis ou menos pararía a obra no 2010, 2011, máis ou menos, e aquí o temos, pero bueno, afortunadamente... Os permisos están feitos xa desde aquela. Efectivamente, é a
licencia que había no 2008 está parada, se quedou parada e, bueno, como che comentaba, pois, os concellos non lle interesa nin a nadie, non? Nin os veciños, pois, ter isto aquí. E é unha boa cousa que se acabe, que se decente, e, bueno, pois que veñan ou ben veciños para vivir ou para quen queira disfrutar como segunda residencia, a playa témola aquí ao ladiño, e, bueno, a verdad que casi todos son ventaxas. Desde logo que son ventaxes para que tamén se habiten e bueno, para que se habiten, para que haxa vivendas e para que teñamos estes pisos novos e acabar con ese déficit de vivenda que temos. Xa están vendidos estes pisos? Pois non están vendidos porque levades vos a exclusiva de todo. Isto é unha como se fora unha exclusiva, pero vamos, del corazón, non? Pois atenta, Rocío, porque temos aquí para comprar. Eu vou facendo aquí un pouco de ojeador e despois xa vemos como vamos, compañeiros. Un saúdo desde Corrubedo. Desde Corrubedo e con exclusiva, non sei que me dá a min, pero quero que esos pisos van a voar, Patricia, van a voar, non? Sí, é que isto é, a min pareceme un win-win, non? Vexolle beneficios por todas partes. Acabamos coa mala imaxe das cidades que teñen estos esqueletos que son espantosos. Xenéraselle traballo ao sector, nútrese a bolsa de vivenda, tanto de venda como de alugueiro. Os concellos ingresan máis por IBI. É todo beneficios. E, ademais, estas obras apuran moito máis porque normalmente xa contan cos permisos do momento no que iniciaron, esos permisos seguen sendo válidos, co cal vai todo máis rapidamente. Eses permisos, Víctor, adoita ser o que máis retrasa o arranque moitas veces dunha obra, non? Sí, efectivamente, sobre todo para as reformas, non? Cando quere reformar ahora mismo que está a lei esta de baixos, convertir baixos en vivendas e tal, pois os permisos precisamente retrasan moito. Sí que é verdade que parece sobre o papel algo que pode beneficiar a todos. Outra cousa será ao final os prezos, non? Porque estamos vendo que os prezos non baixan, non? Sobre todo nas cidades vemos que os prezos non baixan, aí vai haber unha inversión por parte dos promotores, unha inversión tamén importante, eles van a querer gañar os seus cartos. É verdade que dixeron aí, parece ser que o novo marco legal fala de que o 50% ten que ser vivenda protegida, e, bueno, se iso se cumple, pois probablemente sí que pode ser un avance, non é unha mellora. É que, dende logo, o reto está aí no que dice Víctor, non? É o prezo da vivenda, facelo medianamente asequible, non? Claro, pero dende logo, sobre todo, é aumentar a oferta no mercado, que aquí é a clave. Sí, resucitando esqueletos como esa, non? Ao final, resucitamos os edificios, se construen máis edificios e se poñen máis edificios, por tanto, no mercado, e iso fai indiscutiblemente baixar os prezos. Aínda que o prezo non fora máis baixo por resucitar un esqueleto, o simple feito de pôr máis oferta no mercado, eso, vamos, a teoría da lei da oferta e demanda, que é unha teoría básica en economía, canto máis oferta, pois os prezos baixan máis, co cal non é a solución única, non é a panacea, pero dende logo é unha das solucións claras que se poden pôr en riba da mesa, sobre todo nesas zonas máis tensionadas ou nesas zonas onde hai máis demanda, non? Por máis pisos en circulación.